Bueno, bos días a todas e a todos. Non digo nada que non se coñeza xa si afirmo que Pontevedra e o piragüismo teñen unha relación tan potente que podemos falar de que o piragüismo é un dos deportes típicos e dos deportes máis importantes dos que se poden disfrutar en Pontevedra. O piragüismo en Pontevedra repórtanos sempre alegrías, agora mesmo con rapaces e rapazas peleando por entrar incluso na Olimpiada, máis atrás con campeóns olímpicos, con campeóns de España, con campeóns do mundo. Non é por nada, pero o pontevedrés máis laureado do mundo deportivo ven do mundo do piragüismo e precisamente ven do piragüismo maratón, como é Óscar Graña, hoxe xa retirado. Por lo tanto, hai unha simbiosis casi perfecta entre Pontevedra, o río Lérez, o Pontillón do Castro e o piragüismo. E nese sentido, evidentemente, dende o Concello, dende a Concellería de Deportes, tentamos aproveitarnos no bo sentido da palabra de esa simbiosis, de esa importancia do piragüismo para atraer todos aqueles campeonatos que supoñan poñer a Pontevedra no mapa do deporte español e do deporte europeo. Neste caso, este fin de semana temos aquí novamente un campeonato de España, de maratón, de piragüismo maratón, que se vai a celebrar a partir de mañán, empezará mañán, os días fuertes serán o sábado e o domingo, que vai a reunir a 88 clubes, 670 padexeiros e padexeiras que van a estar en Pontevedra durante todo este fin de semana loitando por conseguir ese campeonato de España. Eu quero agradecer á Federación Galega o esforzo que fai por traer para Pontevedra eventos de nivel, eventos que engrandecen o nome de Pontevedra dentro do que é o mundo deportivo. E quero agradecer tamén, ainda que non estén aquí hoxe presentes, a colaboración de outras administracións como a Xunta de Galicia ou a Deputación de Pontevedra, porque a coordinación entre todos nós fai que eses eventos se poidan realizar. Eu insisto moito nesto e me fago, supoño que un pouco pesado, pero creo que é importante recalcar que Pontevedra iniciou fai xa moitos anos unha senda de transformación da forma de vivir, da forma de entender a vida, do modelo de cidade, e ese modelo implica moitas cousas e tamén implica potenciar a actividade física. A actividade física non só a actividade física federada, sino aquela actividade física que poden levar a cabo calquera persona. A presencia en Pontevedra de campeonatos de nivel fai tamén que aquelas persoas que non fan deporte federado teñan un aliciente máis para practicar e para facer deporte. Todo aquilo que sea fomentar a práctica da actividade física será sempre benvido a Pontevedra. Se iso ademais se lle une a repercusión que ten fora de Pontevedra e que fai que o nome de Pontevedra sexa coñecido e recoñecido fora da nosa cidade, incluso fora de Galicia, como unha das cidades que é capaz de organizar con solvencia campeonatos de todo tipo, pois mellor que mellor. Eso sempre redunda en un beneficio económico que nestes momentos non é nada despreciable. O feito de que haya este fin de semana aquí máis de 800 personas entre o Campeonato de España de Maratón e o segundo torneo de Liga de Kayak Polo que se celebra simultaneamente no Pontillón do Castro, que esa 800 personas aquí supón tamén unha actividade económica que non ven nada mal. Indicar que, por supuesto, hai un protocolo moi estricto que se vai a levar a cabo para que se poda celebrar, un protocolo que garantiza a seguridade da proba, como non pode ser outro xeito, e que, esperemos que o tempo axude na medida que poida mellorar e que os resultados tamén axuden e que os galegos e as galegas acaden as mellores clasificacións posibles. Esta é unha proba máis, hai un calendario de probas de piragüismo ao longo da temporada en Pontevedra que esperemos iremos anunciando
a medida que nos vayamos acercando a elas, pero que creo que nos sitúan como un dos referentes do piragüismo a nivel estatal. E por miña parte nada máis, simplemente insistir no agradecemento ao resto das institucións e á Federación Galega e esperar que sexa todo un éxito. E agora, para explicarvos un pouco o contido das probas, pois está o presidente da Federación Galega, Alfredo Bea, que, por favor. Bos días a todos. O primeiro, pois, coller tamén as palabras do concelleiro, agradecendo, como non pode ser menos, a todas as administracións, neste paso tamén as empresas privadas que colaboran nestes tres eventos, porque tamén temos non só o Campeonato de España, senón tamén o Campeonato de España de veteráns. E a eses 800 hai que sumarches uns 100 e pico, polo tanto, vamos a ter preto de 1000 padexeiros en Pontevedra esta fin de semana. No protocolo, como ben dicía o concelleiro, non só é que a zona este pechada, se controla a distancia, as mascarillas, sino que a maiores todos os participantes que veñen de fora de Galicia, igual que os galegos, teñen que pasar un test de antíxeno 72 horas antes. Polo tanto, ainda non sendo un deporte de contacto, ainda non sendo obligatorio, todos os asistentes ao noso campeonato veñen con test dende 72 horas antes do comenzo do mesmo. Polo tanto, creemos que o piragüismo, non só pola súa práctica, que é ao aire libre, e sempre cunha distancia, porque non temos contacto, a maiores faise este protocolo. Polo tanto, partimos dunha moi boa saúde no deporte galego, neste caso tamén o nacional. A maiores, a competición tamén é clasificatoria para o Campeonato de Europa, polo tanto, no Campeonato de España están os mellores padexeiros de España, tanto en canoa como en kayak, porque se xogan poder estar no Campeonato do Mundo no Campeonato de Europa, que a vezes que sean medallistas nese Campeonato de Europa xa terían plaza no Mundial de Maratón. Polo tanto, están os mellores de España, que hai que dicir que tamén son os mellores galegos, están dentro dese grupo de padexeiros con medallas olímpicas. O venres á tarde, a partir das 5, hai un test tamén, ou un control selectivo da distancia corta de maratón, donde tamén se xogan as plazas para, neste caso, o Campeonato de Europa. Polo tanto, vai ser un grandísimo evento que sabemos que vai a ser moi vistoso, porque tamén a situación que ten Pontevedra e o espacio que ten ao largo do río permite ver os eventos con absoluta seguridade e mantendo a distancia, porque paseando calquera persoa que vai a pasear a isla das esculturas poderá ver tamén o río de Piraguas, non? Como ben decía o concelleiro, non só é un evento, teremos máis en Pontevedra que iremos desgranando pouco a pouco. En agosto, si teremos o Gran Campeonato de España, 3 días de velocidade. Esperemos que aí teñamos as nosas antías, neste caso, xa clasificadas. Esta mes de maio, a mediados o 12 e 13 de maio, en Hungría, se van a xogar poder estar nos Xogos Olímpicos. E non só pode presumir Pontevedra de que nesas 4 de padexeiros galegos que están ali, 3 son mulleres de Pontevedra, 3 tamén do propio club do Cidade de Pontevedra, que creemos que poden dar un salto de calidade e ser xa os sustitutos da nosa Teresa Portela e poder ter, que sería histórico, Galicia, 4 mulleres nos Xogos Olímpicos. Polo tanto, como ben decía o concelleiro, Pontevedra é auga, Pontevedra é piragüismo, é o deporte náutico, e vamos a seguir traballando. Certo é a colaboración de outras administracións, que neste caso sempre traballan totalmente coordinadas, pero se non fora por ese plus que pon, neste caso, o propio Concello de Pontevedra, estes eventos, moitos deles non podían se celebrar aquí. E máis, outro día estábamos nun grupo de varios presidentes que pouco máis que choraban, dicindo, ojalá eu tuvera os convenios ou o convenio que tes ti en Pontevedra que permite que sempre Pontevedra sea un referente. E vai ser este fin de semana en kayak polo, con 17 equipos de división, neste caso, de primeira división home e muller, tamén temos equipos galegos de mulleres en kayak polo, van a ocupar 3 campos, que estamos dicindo 3 pabellóns ou 3 campos enverducidos, ser deporte náutico permite facer eses 3 campos, e esperamos que tamén sea un gran evento. E todo iso vai nos aglutinar un feliz fin de semana con dolor de cabeza, para que todo saia ben, pero certamente estamos moi contentos, esperemos que nos meses que vamos avanzando tamén os eventos podámolos abrir xa o 100% do público, de Verducido, do propio río, e volver a nosa normalidade. Pero, por suposto, sempre recalcar
que o Pontevedra e o seu Concello están volcados co piragüismo e desde a nosa federación e todos os clubs galegos que permiten que teñamos estas competicións en Pontevedra, pois nos enchen de ledicia. E como ben dicía o concelleiro, falaremos de máis piragüismos porque temos algún evento máis pa diante, se todo vai ben, tamén con Portugal, que pode que sea un feito histórico o que podemos alcanzar na cidade de Pontevedra. Pero eso xa máis pa diante. Nada máis, moitas gracias. Listo. Todo claro. Sí. Non, temos o Campeonato de España destes, o Campeonato de Maratón, o Campeonato de España de Sprint, segundo torneo de primeira división de Callapolo, home e muller. E eu espero que as Antías, que andan como tiros, que os C2 clasifiquen. As Antías van como motos, Van como motos, pero en piragua. A ver se teñen suerte.